A Nova, Esquerda Unida, Equo e Ecosocialistas integran a Alternativa Galega de Esquerda, unha candidatura que hoxe se presentaba en Ourense. O sentir desta candidatura é recoller un pouco as demandas da xente que viñamos escoitando nos últimos anos de unión da esquerda real, da esquerda nidiamente auténtica, para facerlle fronte e desaloxar do goberno as políticas neofascistas de Feijóo e para facer políticas completamente diferentes e recuperar os dereitos sociolaborais e económicos perdidos nestes últimos anos. La candidatura la encabezará el concelleiro de Toén, David Fernández Calviño, que nos presentaba algunas de las medidas incluidas en su programa electoral. Fundamentais a loita contra o fraude fiscal, o establecemento dunha renda básica para a cidadanía, garantir o acceso á vivenda para todo o mundo, a participación directa da sociedade nas decisións políticas, o fortalecemento do sector primario, que está relacionado coa soberanía alimentaria, como os dixen anteriormente, que necesita uns cambios estructurais moi importantes e un apoio aos xóvenes do rural. E, por último, consideramos que un país moderno debe ter uns investimentos en I+D+I moito maiores dos que temos agora,